Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda diste espazo das madrugadas corresponde a un dos máis admirados persoeiros do grupo cultural Nós, a xente do redor. Rubén Pintos Martínez é un magnífico escritor, mestre da palabra, defensor da nosa lingua. Rubén tamén é un pensador, un filósofo. Cada un dos seus textos é un tratado de filosofía da vida. Pero é que, ademais, ou quizá por todo iso, Rubén é unha boa persona, un bo amigo. Hoxe quero iniciar a lectura dos primeiros parágrafos do traballo que Rubén regálanos no número 17 da nosa revista, que titula Amada Dona Miña, para que continuedes vos disfrutando da filosofía deste magnífico literato ata o final. Amada Dona Miña, apenas un sopro, un mero suspiro separan estas poucas liñas do día no que contraía matrimonio con vostede. Apenas uns agrisados formularios en papel A4, tipo formato contrato, uns papéis que, como os meus cabelos, tamén son víctimas do inexorable paso do tempo. De máis a menos, branco e a inversa, respectivamente. Un sopro ou un mero suspiro que dura xa 40 anos. Sen tempo a nada, canto ocorreu, non si, miña dona, mais no encanto repetiría todo o proceso sen dubidalo un intre. Sei que soa a frase feita, pero se o amável lector ten a ben ilustrarme con outra máis enxeñosa, pero que encerre o mesmo sentimento, significado, serei todo ouídos, e os ollos e os dedos asiña a teclear. Ben é certo que hai unhas cantas cousas que son susceptíveis de mellorar no devir da nosa vida en común, pero dígame, acaso non está xuxeita a calquera outra cousa, sexa cal sexa, a esta mesma melloría? Todo é perceptible. Coñezo a súa resposta, entre outras cousas, porque coincide plenamente coa miña. Ademais, non se pode estar vivindo permanentemente no sé, no condicional, refírome. Vai cambiar por máis que queiramos volver ao pasado. O feito con vostede, miña dona, feito está. E non me arrepinto como vou estalo. Síntome un afortunado, ademais dun privilexiado. Teño a fortuna de haberte coñecido e casar contigo, e o privilexio de compartir miña vida con vostede dende entón. Que máis se pode pedir? Queridos amigos, continuade ca lectura deste magnífico tratado de filosofía que regálanos o noso compañeiro Rubén. Grazas, Rubén.